Era unha victoria crucial e había que celebrala. O Obradoiro deu un paso importante para a permanencia ao superar a un rival directo e gañarlle o averaxe. Para explicar este triunfo, dúas claves. A primeira, a defensa. O Obradoiro deixou a Guipúzcoa en 66 puntos, 32 o descanso, a pesares da boa primeira parte de Ocowo, 13 puntos. E logo a melloría ofensiva tras o intermedio, 26 puntos no terceiro cuarto e 22 no último. A salientar aí o traballo de Serafovic, que se foi ata os 18 tantos. De Inoc, espectacular, excelso, 17 puntos. E os 12 de Robertson, con esta tripla máis determinante, cando Guipúzcoa buscaba a reacción final da man de Radonjic. 66-79, resultado final, 13 puntos de diferenza que teñen que ser de confianza para afrontar este treito final.